Aquí estamos con Simón Fernández Castro, ex-estudante do IES da Pór do Caramiñal e recén titulado arquitecto. É o creador dun proxecto para a rehabilitación do barrio dos cataláns. Actualmente reside en Barcelona. Que tal, Simón? Moi ben. Imos comezar cunhas sinxelas preguntas para que nos contes algo sobre ti. Unha vez rematado o teu proxecto, a que te dedicas agora mesmo? Bueno, pois agora a verdade é que estou descansando. Rematei a mediados de novembro e teño que bater un pouco a transición porque me vou mudar a Madrid e vou a seguir estudiando, pero tamén vou buscar traballo e ahora mesmo estou pois nesos 2 meses entre medias para reorganizarme, facer o traslado, facer algún cursillo, pero sobre todo tamén descansar e desconectar, que son moitos anos de carreira e xa tocaba. Moi ben. Levas moitos anos vivindo fora da Pobra. Botas de menos o teu pobo? Sí, claro que se bota de menos. O que pasa é que é unha morriña tamén idealizada con respecto ao vivido na infancia, etc. Porque logo tamén é verdade que chegas aquí, sobre todo no inverno, e non hai moito que facer e non é verdade que ahora mesmo non me vería vivindo aquí durante moito tempo, sobre todo nas épocas de curso ou máis laborais. No verán obviamente é distinto, hai moita máis xente, moita máis actividade e estou moi a gusto aquí. Pero bueno, por agora sí que, a pesar de botalo de menos e encantarme volver sempre, non me vexo vivindo aquí a corto plazo. Vale. Entón, pois, según como o comprobastas algo máis entetido ali en Barcelona. Sí, bueno, máis Sempre entetido, ao final aquí... sempre hai máis cosas que facer, conoces máis xente, hai máis oportunidades de todo tipo, bueno, non só de traballo, obviamente, sino de formación, de entretenimento tamén, etc. Que aquí, pois, é difícil que haxa, e o mellor é unha cuestión de idade, o mellor dentro de uns anos cambia a percepción, pero agora mesmo me apetece pois, un ambiente máis urbano, máis activo. Vale. Estudaches nunha comunidade que ten idioma propio, Cataluña. Iso xerouche algún problema? Non, a verdade é que nunca. Foi unha cousa moi natural, que pois ao principio, obviamente, si podías non entender algunha cousa, sempre se pode preguntar, nunca nadie puxo malas caras por nada, sempre todo o mundo intentaba axudar, en canto te dabas conta ao cabo de 2 meses xa entendías todo perfectamente. Logo, cuestión de falalo ti é unha cousa de vontade propia, nadie che obliga a falalo, si che apetece a ti falalo en 2 meses falalo, si queres, coñezo xente, chaval que chegou de Salamanca e en novembro xa estaba falando catalán de mutuo propio, porque quixo, e punto. Non houve ningún problema nunca, enriquece porque coñeces outro idioma e outra cultura. Vale, moi ben. Sei que tocaches algún instrumento fallanos. Contanos algo sobre a túa relación coa música. Bueno, a miña relación coa música sí que toquei a guitarra, sigo tocando, ainda que cada vez menos, pero bueno, toquei na moitos anos, desde principios de instituto, enseñoume Juan Ciego, que é o guía musical de media obra e medio Barbanza, sempre me gustou moito. Que pasa? Que entre a carreira, que nunca deixaba moito tempo, e vivir de aquí a lá, entre Barcelona e Pobra, nunca puiden ter pois un proxecto musical ou determinada banda, que iso é o que ao final acaba motivando máis, a non ser que estés moi a tope coa música, é o que acaba motivando máis a seguir tocando, a seguir mellorando, e iso é o que me fixo perder un pouco a costume de tocar. Despois, por outro lado, me encanta a música e vou a festivales, sigo indo a festivales de música de todo tipo, tanto cerca como lexos de aquí, indo aos concertos que hai aquí na Pobra, que cada vez hai máis. Eso é positivo. Como ves a situación musical agora mesmo na vila? Pois cada vez é mellor, a verdad, desde a desolación absoluta que había nos anos nos que eu era máis chaval, que queríamos ver concertos e aquí nunca había ningún cerca, nin aquí, bueno, había máis en Boiro, en Ribeiro, ahora deuse a volta un pouco a tortilla, cada vez hai máis aquí, debido, en parte, a fai uns anos, comezou un apoio da música en directo por parte de sector privado, hosteleiro, de bares, empezaron a meter concertos tamén porque lles beneficiaba e tamén apoiando a música local e incluso traendo xente de fora. Eso levou unha tendencia que todos empezaron a facelo, todos empezaron a facer o mesmo e ao final, agora co cambio de goberno, este goberno parece que apoia moito máis a música en directo e entre a hostelería e o goberno van organizando cada vez máis cousas e a verdade é que entre iso e a xeración de músicos que hai aquí, desde os 20 anos hasta os 40, que é impresionante, unha calidad tremenda, moitos grupos de moitos tipos, a verdade é que estou moi contento, hai moita calidade musical e cada vez maior. Vale.
No verán saiu no xornal unha noticia acerca do teu proxecto de final de carreira. Contanos un pouco en que consiste. Pois o meu proxecto final de carreira consiste en intervir nas naves do barrio dos Cataláns ao final do Paseo do Areal na Pobra. Unhas naves que estaban en perigo de derribo debido a un proxecto de regeneración ambiental da Marisma, das Xunqueiras, que contemplaba o seu derribo sin máis condicionantes. Se derribaban e punto a pesar de estar protegidas, de ter un gran valor patrimonial, etc. O proxecto nace dese conflito real de decir, oye, pois eu non quero me posiciono en contra de que tiren estas naves, non só polas naves en sí como obxetos, que tamén teñen a súa gracia, sino polo significado patrimonial e para a memoria colectiva que teñen na Pobra. Entón, partindo deso, eu quería facer o meu proxecto final como algo que me implicase a mí máis alá de facer que podría facer calqueira edificio en calqueira punto, desarrollalo e xa está, se aproba e se pasa, se se aproba ben, pois estás titulado. Pero eu quería facer algo que me implicase máis a todos os niveis, tanto a nivel incluso emocional, por estar na vila na que crecín, a nivel ideolóxico, por ter que ver coas ideas que eu quero defender, de defensa do patrimonio, da memoria, e, bueno, sin enrollarme máis nas causas do proxecto, o proxecto consiste, a parte na rehabilitación obvia das naves, que, bueno, pode ser de unha maneira ou de outra, a nivel técnico, que iso igual tampouco importa moito. A proposta de programa é unha especie de programa que medio me saquei da manga, intentando buscar algo que dinamizase a zona, porque é unha zona moi bonita, entre a Marisma e a playa, e sería o que chamei un museo vivo da conserva, que sería misturar diferentes usos do proceso de produción da conserva, dos produtos marinos que se fai aquí, que é unha parte importantísima da economía local. Sería introducir tanto servicios para os mariscadores que xa están traballando diante das propias naves na praia, como unha productora artesana de conserva moi testimonial, moi para ver como se fai e para vender o produto ali mesmo, como un punto hostelero que na propio Praia do Areal é verdade que faltan puntos de hostelería, a pesar de que no pobo están por todas partes. No Paseo do Areal hai como un enorme vacío precisamente por ese final que está totalmente degradado e que non hai prácticamente actividade. E a idea sería que todas esas actividades se misturasen no mismo punto para que os visitantes puderan ir a ver como se fai realmente todo o proceso da conserva e participar nel, e non ir a ver un museo no que ves unhos paneles que te explican como se fai algo que realmente se sigue facendo, como se estuvera morto xa, sino poder velo vivo, de verdad, e ver como funciona, e participar nel, e comer, e ver como se fai, e irte cos mariscadores cunhas botas a mariscar. Como ves o teu futuro? Bueno, é unha pregunta complicada neste punto, porque acabo de rematar a carreira e non é o momento máis estable nin da miña vida, nin da economía mundial, a verdade. Pero, bueno, o vexo con ganas, porque tamén é o momento de comezar a buscar cousas, a abrir camiños, e non teño nin idea, a verdade, porque son moi disperso e non sei en que vou acabar, pero gustaríame que dentro de uns anos verme facendo moitas cousas e non estar nunha ou noutra, que sei que é difícil, pero gustaríame non parar nunca de querer facer cousas de todo tipo e abrir proxectos e non parar nunca. O sea, que non se me acaben nunca as ganas de vivir e de traballar e de aprender. Ben, pois moitas grazas polo teu tempo, moitas grazas pola entrevista, publicarase no blog, xa che diremos a dirección para que vexas, moitísimas grazas. Gracias.